Vicente Risco, amigo, mestre, ergueita e pura chama nas orellas do mar dos nosos destinos. Lámpada mantida co óleo dunha llama de alborada e lembranza. Con nós, cos que han vir, ca Galiza, alumeando os seus vieiros, sempre, sempre. Di, eu quixera saber onde te levaron. Se a porta de palla é porta ou cancela. Cando pesa sobre ti a terra, se a mar é unha gota, a montaña é unha area e o ceo unha estrela. Di, día aberto ou noite pecha. A ollada longa e a esperanza outa. Galicia no abrente e sempre preto do mar, por onde o anceio devala lonxe. Terra do solpor que agarda a luz lonxana. Chora, chuvia, chora, polos cristales, chora polos teus, polos meus males. Muxe, vento, muxe, peta nas portas da esperanza túa, das miñas, mortas. Fuxe, fuxe axiña, mal pensamento. Soio e chuvia, chuvia, e o vento, vento. Galicia ceibe. Pra nós foi un berro, pros máis unha argallada, pros menos a luz que alumeaba unha esperanza. Moitos morreron. Hic et nunc est vivendum. E aquí, neste corruncho do vello eironcillo, pintamos a cana, bebemos o viño, bebamos, bebamos do bon ribeiriño, e aquí neste corruncho do vello eirociño. Corazón sinxelo, mente poderosa, de ollada aguda, fonda, vixiante, de sorrisa aberta, queda garimosa, de cativo corpo e alma de xigante. Cabaleiro insine da terra irredenta, túa voz valente, forte repenica, espallando arelas da túa alma celta, no ancestral pandeiro da túa pelica. Na inmortalidade do máis outo aprisco, a Zoroña alerta a esta xuventude, porque leva dunha a outra latitude a galaica enseña do teu nome, Risco. Amigo, quen por ti preguntar saiba por que tan triste eu estou. Que non te levou ni a terra ni a mar, No ledo vento. Amigo, si triste eu estou, pois non te levou ni o tempo, ni a mar, ni a terra, ni o ar, ni o acuitamento. Amigo, quen por ti preguntar, que saiba oílo no meu cantar. Emigrantes no mar. Sin vacas. Sin a fala. Sin as veigas. Tamén no mar se perden os galegos. Labregos, afiadores, mans en ansia. Sin casa xa, sin terra como os ventos. Perdidos polo mar, para alá de Vigo, entrando no iñorado, monstro océano, máis alá desas illas verdecentes, en noite, acaso en morte e en silencio. Agora que queixamos tan soios, orfos da luz anterga dos camiños, a terra e nós, o mar e nós, o vento e nós, na casa vinguleira dos irmaos. Pra que queremos os ollos? Pra que as mans? E pra que a íntima esperanza? Pra que labrar a herdanza se agora nos quedamos sin a pura chama de amor pro tempo da xeitura? Presento a testimuña das feridas, mocedade derrubada, tronzada frol de arelas. E doumo os berros fondos dos camiños. Ollade como estamos mutilados, ergueitos os muñós apodrecidos na noite interminábel. Don Vicente, namentres o espírito viviu no seu corpo, foi dono dil. Hoxe, ceibe do corpo, mas ateixado pola terra, é noso, e endexamais deixará de ser o noso guieiro. Galegos, onde están as vosas forzas? Onde están as vosas mans? Nin galegos sin Galicia, nin Galicia sin afán. Nin alma sin a verdade, nin a verdade sin máis. Foi un home, iso xa basta. Hasta ensinou a escoitar. E si vaise quedando orfa e erma a verde nai. Cimiterio onde xa choquelean os cabalos pretos dos conquistadores. No mosteiro de San Rosendo. Chove. E tras dos chasquidos das grosas gotas ao caer, desfanse en mil moléculas irmáns que, esvarando por as galerías, fan chorar os cristás. Trona e o eco retumba e esténdese denso e lonxe polas corredoiras do mosteiro secular. Soño, e aínda podo ollar o paso quedo e a fileira dos monxes encapoitados. E aínda podo ouvir os seus cantos gregorianos e disfrutar do incenso secular preso nos seus muros. Penso, foi como un océano que pasara chamándome, e sentín o arreguizo no fondo da alma xunto a aquelas pedras milenarias. Os vosos ollos están coma bocas de rifle, fixos cunha ollada vixiantemente tensa, fixos en min, alertantes, infames, infames como augas encoradas, podres, detentadores da xustiza rota, sodes, non me movo, estou ás vosas ordes. Ollos fixos, asexantes, eu observo a sagrada lei, eu observo a vosa sagrada lei. Non temades, ollos fríos e negros e fixos. Eu cumpro, eu confórmome, eu son adicto. Non temades, ollos como bocas de rifle. Bolboreta de aliñas douradas que repousas no berce valdeiro. Si por el che preguntan, xa sabes que foi do meu neno. A meixura. Chíscase nista meixura aguelpado do Ribeiro, o motrete dos Queirolas, Mouga Tintuxo e Albeiro. Reñeiras e máis arguía, pratizar pola raiola, a xembra do barallete que labreña e caramola. Tiza e chisca caneante, a galluda e quibis fela, apurindo unha futricia, guecho máis dunha tarela. A faulla recoutada no cadiño da terra. A lampexar na noite da terra. A arrequecer a friaxe da terra. A levedar a terra. A lenturar a sequeirada terra, dinde estora. A seres terra na terra e terra ti. Ti, terra, santamente me levaches gardado cando eu era informe arxila. E logo que xa fun carne e pupila, a luz desde o teu ventre me lanzaches. Mais non de me coidar así deixaches, pois déchesme un bo pai que me vixila. <clears throat> O sol que fai pular e que escintila, os campos con que ti me amamantaches. Amigos, cando eu morra, se me amades con criptas ou con letras, non poñades entre eu e a miña nai a terra, guerra. Amigos, pola terra volo pido. Deitádeme ben fondo todo espido, e enriba, terra, terra, soi o terra. Ata aquí o recitado. Moitas grazas. Por este momento estupendo que nos acaban de agasallar. E a verdad que temos ahora, nos prepararon aquí os amigos unha sorpresa para todos. Vamos a montar aquí sin que se note. Hai tempo, non moito tempo, Ferro Couselo, durante a intervención do Museo Arqueolóxico de Ourense, atopou unha viga, unha trabe de madeira, posiblemente románica, que deu a Cisclo Manzano. Esta trabe foi, durante anos, soportou ou axudou a soportar o peso dun edificio e, a través das mans de Acisclo, chegou a soportar o peso dunha xeración. E aquí tedes a placa do Voltaire. Aí está. Este é un momento único. Efectivamente. Isto está guardado aí ao lado. Para min non era así. Eu viña a tomar a tortilla aquí, que daba unha tortilla estupenda. Quero recordar, para a xente que se incorporou ao roteiro, que esta parada, a do Erociño dos Cabaleiros, é gracias ao patrocinio e á intervención da Fundación Vicente Risco. E quero salientar tamén que este acto, unha vez máis salientalo, é fruto dunha colaboración entre a Fundación Vicente Risco, a Fundación Carlos Casares e o PEN Club de Galicia, e co patrocinio tamén e coa colaboración do Liceo, da Concellería de Cultura e da Concellería de Educación. Tamén temos que agradecer a Casa de María Andrea que nos permitise estar aquí, porque non sería o mismo se non ocupásemos este lugar senlleiro de Ourense. E agora, de aquí ás 8, que é a hora exacta na que temos que estar no Liceo sentados xa nesa macro tertulia que vamos a ter alí, bueno, podedes dar unha volta, quizá aproveitar na Praza Maior, vos veredes, pero ás 7:55, ás 8, quero veros a todos no Liceo. Moitas gracias. ¿Y esto dónde lo dejo? Mira, quédate allí.